das campás bañaba a cidade antiga. Era un día luminoso e soleado, e aínda que xa se achegaba a hora do solpor, Violeta podía sentir a calor da pedra nos seus pés descalzos. Encantáballe percorrer así aquel laberinto de ruelas, soportais e prazas sementado de estatuas. Paseaba asubiando melodías alegres e imaginando Compostela como escenario dunha película na que ela era a protagonista. De súpeto, sentiu un liserísimo formigo na punta do nariz. Entornou os ollos e topou unha preciosa polvoreta coas as de cor branca e violeta. Recolleuna no seu dedo furabolos e afastou levemente a man para vela mellor. Alí estaba, ollando afixamente cos ollos moi abertos. Entón, comezou a facer cabriolas no aire, voando en círculo, acelerando e freando e aterrando de novo no seu nariz. Ao ver que a nena non reaccionaba, puso dúas das súas patas nas cadeiras e, con xesto algo enfadado, repetiu o seu baile. Quería que a seguise, que fose tras dela, e case hipnotizada, Violeta deixouse guiar. Pasaron diante da catedral. Atravesaron o Parque da Música e chegaron a un bello castelo que semellaba un xigantesco almacén de misterios.
A porta abriuse soa. Entraron sen dudar. Xa dentro escoitaron un forte estalo ás súas costas. A porta pechárase. Violeta asustouse un pouco e mirou a Bolboreta que, observando con sexto pícaro, chiscoulle un ollo e cun son semellante ao das pingas de choiva desapareceu. E Violeta asustouse un pouco máis. Tiña diante súa un laberinto de camiños que levaban a destinos descoñecidos. A atmosfera densa húmeda, a penumbra, os chíos de algún morcego triste. E o eco de pasos ao lonxe fixéronlle sentir parte dunha historia terrorífica. Unha historia da que ninguén querería ser protagonista. Neses momentos só se preguntaba como podería salir dali. Mentres buscaba no seu interior o valor necesario para decidirse por algún daqueles camiños, escoitou o repenico de pasos sobre a pedra. Uns personaxes diminutos con longos abrigos de coiro negro, sombreiro e lente de sol corricaban dun lado ao outro do corredor da dereita, chocando uns cos outros e cambiando de dirección, aparecendo e desaparecendo de xeito desordeado e caótico, como unha copatola de aprendices de espía. Pareceulle o sinal de que aquele era o camiño que tiña que coller e arrancou detrás deles, guiándose ás veces polas súas siluetas entre as sombras e ás veces polo son dos seus pasiños apresurados. O camiño conduciu unha escaleiras arriba ata unha estancia poirenta e fedorenta, salpicada de candeas e de bolas de cristal. A luz doitaba para filtrarse entre as teas de araña que tapizaban paredes e mobles. Un corvo torto limábase as uñas, moi concentrado, pousado no respaldo dunha cadeira, mentres varias parellas de esqueletos bailaban o valse lúgubre que soaba nun bello gramófono. Violeta anicouse contra a parede contendo o alento ata que os esqueletos remataron o seu baile e marcharon.
Respiraba aliviada cando sentiu que algo se deslizaba entre os seus nocellos. Sen saber se o que sentía eran cósegas ou un calafrío, ollou cara abaixo. Un grupo de gatos desfilaba entre as súas pernas. Había de todas as cores e todos lucían bigotes enormes que resgaban facendo soar como arpas desafinadas. O corvo emprendeu o voo e fuxiu a ver como aquela procesión se achegaba a él dirixíndolle miradas malévolas e desafiantes. Paseábanse os michos orgullosos e fachendosos cando unhas gargalladas arrepiantes penderon no aire como un coitelo xaponés. No fondo da sala, un coro de brusas semellaba celebrar un ritual demoníaco. Violeta achegouse. Eran 6, todas elas moi fermosas, de pel branca, grandes ollos verdes, cabelo lila ben cuidado e unha espulla cada unha dunha cor coroando o seu nariz. Parecían practicar unha danza tribal, mas en realidade eran prácticas de piloto de vasola. Botaban unha perna cara atrás en complicado equilibrio para avanzar e a mesma perna cara adiante para frear ou intentar. Facían gimnasia para estar en forma e bailaban en círculo ao redor da marmita na que perdía o chocolate con especias. Cando as brusas marcharon, Violeta non pudo resistir a tentación de achagarse a marmita e lamber os restos de chocolate. Estaba delicioso, tanto que a piques estivo de caer dentro do enorme pozo. Relambíase os beizos cando se sentiu agromada polo resplandor dunha das bolas de cristal. Achegouse curiosa e observou a escena que se desenvolvía dentro. Na torre máis alta dun gran castelo medieval situado á beira do océano no reino de Baroña, choraba prisioneira unha fermosa princesa. Tiña o cabelo e os ollos negros como ao carbón e a cara redondiña salpicada de lunares e coroada por un nariz pequeno e divertido. Semellaba... pero... si era ela era a princesa prisioneira. Agora entendía a corrente que atravesou o seu corpo ao beber o chocolate con especias. Era un feitizo. O feitizo que alguén debería desfacer para liberala daquela prisión. A princesa Violeta cantaba todas as noites desde a súa torre baixo as estrelas, confiando en que o seu heroe escoitase o seu canto e viñese liberalo.
súa chamada acudiu primeiro un grande exército de homes e carros, cabalos e canóns. Achegáronse ao castelo desfilando con milimétrica orde ao compás dunha majestosa marcha. Cando estaban xa preto do foso que arrodeaba o castelo, o son das trompetas anunciou que o ataque era inminente. Apuntaron ao castelo e dispararon con pouco tino os seus canóns. O pouco éxito das trompetas e dos canóns dou paso aos timbais, que repetiron a orde de ataque. Os soldados lanzáronse en tropel coa intención de atravesar o foso e tomar o castelo para liberar a princesa. O ataque durou pouco, moi pouco. O que tardaron en chegar ao foso e decatarse de que ningún soldado daquel exército de terra sabía nadar. E así empezou a solemne retirada. O heroe que por fin conseguiu liberar a Violeta rompendo o seu encantamento foi un afamado e valente corsario escocés que desaparecera facía anos tras unha vida chea de amores e aventuras. A lenda dicía que agora habitaba no fin da terra. Tratábase do capitán Jack.
rompeuse devolvendo a Violeta ao cuarto das brusas onde lambera o chocolate con especias. Ao tempo que unha man vigorosa se posaba no seu ombro dereito. Ali estaba Bryce O'Sullivan, o famoso mariñeiro irlandés, músico e contador de historias. A nena sentou ao seu carón cando ela convidou un cesto amable e sentiuse tranquila e reconfortada pola súa expresión doce e serena. Sacou a súa viola e con aire movimiento comezou a contar as súas viaxes a bordo do galeón a Augamar Dourada. Grande amor, Carmen, apaixonada bailarina andaluza a que coñeceu na súa primeira viaxe a Habana. Describiu polo miúdo como se achegou a ela o seu porte de galán, murmurándolle palabras agarimosas. Explicoulle como navegaron polo río ata Viena e ali bailaron danzas galantes nos máxicos seráns da corte imperial.
Brais cantoulle versos apaixonados baixo o balcón. E o Danubio tinguiuse de cores maravillosas coa luminosidade desa man, que Carmen celebrara chea de ledicia con tolas e malabarísticas cabriolas. Andaluza Carmen e o mariñeiro irlandés Brais O'Sullivan sucaron xuntos durante anos, mares, océanos e mesmo algunhas das nosas rías a bordo do Augamar Dourada e casaron en Tenochtitlán aos acordes da alegre música mexicana. A luz asomou aos ollos do vello mariñeiro ao lembrar aqueles momentos de tanta felicidade. E ao notar que tamén querían asomar as bágoas, ergueuse e acompañou a Violeta ata unha porta secreta incrustada no muro de pedra. Mentras lle decía: cando atopes o amor, non temas, vive. Abriu a porta e a nena saiu, atopándose de novo na rúa que a levara ao castelo. Anoitecía. Xirou para despedirse del, mais xa non estaba ni nel ni no castelo. Sabedes que había no seu lugar? Este auditorio, o auditorio de Galicia. Por iso, Violeta sabe que este, como aquel bello castelo, un almacén de misterios e aventuras. Un lugar no que pode ser protagonista de historias apaixonantes e no que quizáis a tope para vivilo aquel amor do que lle falou Brais O'Sullivan.